Solo espero e lles quero pedir humildemente que, cando todo isto se aclare e se demostre a miña inocencia, coa mesma profesionalidade e co mesmo rigor informativo, deixen ben claro que son inocente, que todo isto é falso e que obedece a cuestións políticas supraprovinciais, onde eu nin era o único, nin era o especial obxectivo, o principal obxectivo. O dano está feito. O dano persoal, o dano político, o dano familiar, o dano social. Xa non ten volta atrás. A pesar da inxustiza, que quedará en evidencia no seu momento, porque quen nada fixo, nada ten que temer. Si en algún momento dos debates alguén puido sentirse ofendido, vayan por diante as miñas disculpas. E só me queda facer tres afirmacións con rotundidade. Primeira, son inocente. Segundo, a presunta denuncia é falsa. E terceiro, non pararei ata descubrir que é o que hai detrás. Nada máis, moitísima saúde, feliz ano 2026 e moitas gracias a todos. Levantamos a sesión.